Ola, somos Iria, Lilia, Mía e eu, que me chamo Dani. Imos facer un experimento que ten que ver co oxíxeno. Sempre nos libros de naturais nos din que o oxígeno é parte do aire. Para este experimento precisamos unha candela, un prato, un recipiente transparente máis grande que a candela, misto e auga. Vertemos a auga no prato. Colocamos a candela no medio do prato. Colocamos o recipiente transparente enriba da candela. E a candela debería apagarse. A candela apágase porque quédase sen oxíxeno e a auga ocupa o seu lugar.